En 7 de outubro de 2025, a Agencia Espacial Europea divulgou a primeira imagen oficial de 3/Atlas, objeto interestelar flagrado aproximándose de Marte. Todo o planeta aguardaba unha descoberta revolucionaria. En vez disso, recebemos ponto difuso e indistinto, seguido de silencio de 4 días por parte de todas as principais agencias espaciais. Por que a NASA, a China e os Emirados Árabes Unidos estarían ocultando súas fotos máis nítidas, en cuanto apenas a esa tentaba justificar unha composica ou química que simplesmente non faz sentido. Unha órbita excesivamente precisa e unha coma base totalmente de dióxido de carbono. Se 3/Atlas fose apenas máis cometa común, por que cada explica caos o gera máis dúbidas? E o que 7 naves espaciais saben que aínda non revelamos? Esta é a narrativa por tras das imagens que alteraran tudo. No día 2 de outubro de 2025, pouco depois das 9 pela hora local de Marte, a cámara Skycam do rover Perseverance registrou unha foto que ninguén esperaba que fose relevante. O Skycam é imille de campo amplo e colorido, projetado para observar poeira, nubes e o horizonte marciano, non para rastrear visitantes interestelares. Mas, en cuanto o mundo ansiosamente esperaba imagens de alta resolución de órbita, foi esa cámara modesta que capturou o primeiro indicio claro de 3/Atlas próximo a Marte. O cuadro RAW oficial, liberado máis tarde pela NASA, exhibe o punto verde circulado e tenue contra o ceo marciano desbotado. O sinal tao discreto que a maioría o teria ignorado se ma notacao. As chances de detectao eran mínimas. A luz do día en Marte é impiedosa, espalando a radiacao solar pela poeira e tornando objetos cósmicos fracos prácticamente invisíveis. O sensor do Skycam, ajustado para capturas de paisagens, teve dificultade en destacar algo alén dos elementos máis luminosos. No entanto, Mayeri Elefelan, a líder da equipe do rover, insistiu en manter a cámara ativa. Ela defendeu que mesmo unha imagen marginal podería se tornar histórica, sobretudo como shutdown do goberno do seu ameacando paralizar todas as operacoes non esenciais. Súa decisao se mostrou acertada. A imagen cronometrada ás 9:18 no horario local de Marte virou a primeira proba concreta de que 3/Atlas había adentrado o entorno de Marte. Nenhum outro instrumento no planeta foi criado para monitorar todo o ceo de unha só vez, especialmente sob a luz do día. En cuanto orbitadores e cámaras científicas aguardaban o alinamento ideal, a visao ampla do Skycam permitiu flagrar o imprevisto. O resultado nao era impresionante. Unha mancha granulada mal diferenciável do ruído, mas inegável. Ese único cuadro, obtido por unha cámara destinada ao clima, serviu de base para toda a sequencia de observacoes subsequents. A busca por respostas agora contaba como punto de partida auténtico. Unha foto real tirada da superficie de outro mundo, exhibindo o objeto interestelar no ceo de Marte. O día 3 de outubro de 2025 trouse o alinamento incomún sobre o planeta vermelo. 7 naves espaciais, cada unha con súa expertise particular, se posicionaran para observar 3/Atlas, que pasou a menos de 30 miloes de km de Marte. Non se trataba de sobrevoo rotineiro. Era unha reunión de instrumentos, todos preparados para unha oportunidade única como intruso interestelar. O HIRISE, a cámara de alta resolución no Mars Reconnaissance Orbiter, é ideal para mapear terrenos marcianos con detalles finos o suficiente para identificar rastros de rovers. Seu ángulo de visao, no entanto, é restrito. Capturar o cometa en movimento a esa distancia exigía unha precisao cósmica. O Cassis no ExoMars Tracegas Orbiter proporcionaba maior versatilidade. Súa imagen pancromática permitía acumular exposicoes, sacrificando nitidez en troca de sensibilidade a albos difusos e móveis. O Temis NOADSI, sintonizado en comprimentos de onda infravermelos, buscaba unha asinatura térmica, embora as probabilidades fosen escasas. A maioría dos cometas escapa aos seus detectores, a menos que estejan liberando gas ou poeira activamente. A Mars Express contribuiu con 2 espectrómetros, Omega e Spicam, ambos voltados para analizar minerais superficiais e gases atmosféricos. Súa forca estaba en decompor a química da coma, detectando tracos característicos de dióxido de carbono, agua ou algo máis exótico.
o NOMAD, outro espectrómetro no trace gas orbiter, foi encarregado de identificar os vestigios máis sutis de compostos voláteis, posiblemente revelando as origens interestelares do cometa. O orbitador chinés Tianwen-1 trouxe capacidades multiespectrais e de radar, singulares en súa habilidade de sondar composícao e estrutura, desde que a geometría favorecese. A sonda OP-12 Mirados Árabes Unidos, orbitando en altitude superior sobre Marte, adicionou monitoramento en ultravioleta e óptico, sensível a variacoes amplas no brilo en a forma da coma. Cada instrumento lidaba con seus propios obstáculos. Brilo milares de veces inferior aos salvos habituais, rastreamento de UM.se deslocando pelo ceo e tempo de exposícao limitado. Aínda así, por algunhas horas, Marte se transformou no observatorio máis privilegiado do sistema solar. O conjunto completo de sensores, de imagens de alta definición a espectrómetros, estaba pronto para coletar dados irrepetíveis. Nese intervalo efémero, a expectativa era evidente. Se houbese algunha irregularidade ou descoberta, era ali que as orbitadoras e sondas do mundo todo a capturarían. A divulgación pública da ESA ocorreu en 7 de outubro. En lugar de retrato nítido, o público recebeu unha animacao en loop. Ponto indistinto e borrado se movendo sobre fundo negro, envolto por unha néboa guase imperceptível. Tratábase da cámara casi semacao o trabalo no orbitador de gases Traco ExoMars, direccionado a trayectoria prevista do cometa 3/diagonal Atlas en cuanto ele pasaba velozmente por Marte, representou desafío que Lassell. De acordo con Nick Thomas, investigador principal do CASIS, o cometa era pelo menos 10.000 veces máis fraco que os salvos marcianos habituais monitorados por súa equipe. Para prevenir distorcoes no sinal, Thomas restringiu as exposícoes a apenas 5 segundos por cuadro. Unha decisao prudente que priorizou a fidelidade dos dados en vez de imagens impactantes. O GIF resultante condensa horas de dedicacao en segundos de movimento, con cada cuadro registrando objeto no linear da detectao. A animacao nao revela o núcleo do cometa, que continua indistinto mesmo nesa proximidade, mas súa coma, tenue involucro de gas e poeira que se estende por milares de kilómetros. O brilo da coma diminúe de forma abrupta, fundíndose ao ruido de fundo antes que cualquier cauda se torne aparente. A análise espectroscópica, esencial para descifrar a composícao, foi descrita como inconclusiva no comunicado da ESA. Os dados brutos, junto con todos os produtos de nivel permanecen sob o embargo padrao de 6 meses da agencia. Apenas esa previa procesada está disponível ao público, servindo como substituto para unha investigación máis profunda aínda en curso. As prácticas de divulgación exigen algo para exhibir, mas a verdade é que a maior parte do que o CASIS registrou continua oculta. O sete de imprensa da ESA presionou por unha imagen máis chamativa, mas Thomas manteve a posicao. Sen alongamentos artificiais, sen contrastes excesivamente manipulados. O perigo de interpretacoes erróneas era elevado, particularmente con boatos circulando sobre química atípica e posíveis irregularidades. Por enquanto, o único vislumbre oficial é esa animacao discreta. Registro modesto, por esencial, de visitante interestelar en Marte. A comunidade científica aguarda, ciente de que as respostas verdadeiras están sepultadas en dados que só emergirá após meses. En 4 de outubro de 2025, líderes de misiones da NASA, da Agencia Espacial Europea, da CNSA chinesa e dos Emirados Árabes Unidos reuniránse en unha teleconferencia confidencial. A reunión ao constaba en un calendario público, en un registro transcrebeu o debate, mas seus efeitos foran instantáneos. Nos 3 días subsequents, toda a agencia con instrumentos voltados para Marte calouse. A única liberacao de dados vio da Agencia Espacial Europea, unha animacao cautelosa isolada e texto que evitou detalles concretos. A NASA invocou o desligamento continuo do goberno do SEUA como justificativa para actualizacoes escasas, mas tal pretexto nao se aplicaba aos parceiros europeus ou asiáticos. A China e os Emirados Árabes Unidos, actuando sob dinámicas políticas distintas, nao fornecerán cualquier esclarecimento. Dentro da Agencia Espacial Europea, a atmósfera de tensao era evidente. A equipe de comunicacao ansiaba por unha revelacao impactante, algo á altura da expectativa pública por encontró interestelar histórico.
No en tanto, oficiais de risco e chefs científicos resistirán, empregando termos típicamente usados en eventos de defensa planetaria, dados preliminares anómalos, risco de malentendidos e necesidade de revisao interinstitucional. A expresao, especulaco es impulsionadas pela media superando a confianza pública, surgió en diversos memorandos internos. Nos días seguintes, rascunos de comunicados foran revisados repetidamente, con toda referencia a química incomum ou efeitos ópticos inexplicáveis substituída por garantías vagas de análisis e mandamento. O mutismo nao se limitaba a o que foi divulgado. Esténdiase a o que foi retido. A Agencia Espacial Europea impos embargo aos dados brutos do casis sopar regras habituais de 6 meses, más ate estatísticas resumidas sobre polarizacao e espectroscopia foran reducidas ao esencial. As equipes do orbitador de reconocimiento de Marte e do Perseverance da NASA nada divulgar a malem de cuadro anotado da Skycam, redireccionando indagaco esa sede. A sonda chinesa Tianmun e a OP-2 Emirados Árabes Unidos, ambas aptas a obter dados espectrais e de radar exclusivos, na opostaram actualizacoes, nem mesmo a confirmacao de tentativas de observacao. O fluxo normal da ciencia arquivos brutos, vislumbres rápidos, relatorios de engenaria parou abruptamente. Analistas de políticas espaciais identificarán o padrao. Agencias rivais raramente sincronizan seu silencio, sobre todo en torno de unha descoberta de grande repercusao. A última ocorrencia similar foi en sobrevoos de asteroides con implicacoes para defensa planetaria, cuando dados iniciais poderían gerar alarme ou confusao. Mas iso era cometa, nao uma ameaca. Entao, que tipo de irregularidade podería compelir 4 entidades con agendas e competicoes distintas a reter en tudo, exceto a previa maíz segura? Algúns atribuirán ao perigo de decifrar incorrectamente saínas tenues ou de instigar delirios sobre orixéns artificiais. Outros conjecturaran desacordos máis profundos quanto a validacao e interpretacao dos primeiros indicios de química nao convencional ou polarizacao inesperada. O acordó tácito de discrica o deixou a comunidade científica en suspenso. Equipes de divulgacao enfrentaran preguntas sen respostas. Astrónomos amadores tentaran, sem éxito, replicar a detectao da Skycam, alimentando rumores de que a narrativa real jacia en arquivos sob embargo. Por ora, a única convictao é que algo nos dados iniciais seja erro de calibracao, uma anomalía física ou meramente o imprevisível o recello de unha tempestade mediática había persuadido as principais agencias espaciais globais a atiar el divulgacao. A aspiracao pela ciencia aberta chocárase contra unha barreira de prudencia, e por tras dela, os dados aguardaban julgamento. As probabilidades nunca favorecerán o objeto 3/diagonal Atlas. Súa órbita, desviada apenas 5 grados da eclíptica, entrelacándose entre Marte e outubro e a trayectoria de Júpiter en marco, contrariaba todas as expectativas. O escritorio de consciencia situacional espacial da esa calculou as chances. A probabilidade de objeto interestelar aleatorio seguir esa configuracao geométrica e inferior a 1 en 10. 000, somente a rota ja suscitaba suspeitas, sobre todo porque o trecho do sobrevoo rocaba de perto as coordenadas do sinal WOW de 1977. Memorandos oficiais arquivaram a sobreposicao como mera casualidade, mas a improbabilidade estatística acende o discusoes entre os cientistas das misoes. Os espectroscopistas deparáranse como enigma aínda máis intrigante. Espectros iniciais comparados entre o VLT e o JWST revelaran linas atómicas fortes de níquel, Ni, sen cualquier indicio de ferro. En cometas, níquel e ferro típicamente viajan en conjunto, liberados de graos por calor ou luz ultravioleta. Aquí, o ferro estaba ausente, mesmo en cuanto as taxas de producao de níquel disparaban a cada aproximacao do Sol. En 21 de agosto, o VLT registrou unha taxa de producao de níquel próxima a 10 elevado a potencia 22,7 átomos/diagonal S, como unha lei de escala tao acentuada que decrescia como a distancia heliocéntrica a potencia eta, superando cualquier padrao comético conocido. Experimentos laboratoriais indican unha posíbel vía, o carbonila de níquel, composto volátil que se forma en ambientes ricos en monóxido de carbono e se decompoe sob calor moderado ou luz solar, liberando átomos puros de níquel. Na Terra, trátase de proceso industrial. No es paco, é prácticamente inédito.
A falta de asignaturas de carbonila de ferro e ausencia de emisoes de fe y levaram a equipe de química do DLR e do INAF a buscarem explicacoes naturais que se ajustasem aos dados. O propio coma, amostrado pelo JWST no infravermelo próximo, narraba unha historia alternativa. Dióxido de carbono compuna 95% dos gases detectados, unha proporcao extrema e quase inaudita. A agua, elemento básico na maioría dos cometas, mal aparecía. Algúns especulaban que a longa exposica o interestelar pudese expelir o gelo de agua, deixando voláteis máis pesados para atrás. Outros questionaban se a relacao sugería algo máis intencional, como emissao artificial ou uso de propelente, embora nenhuma proba direta respaldase esa suposicao. Por enquanto, o coma rico en CO2 servía como unha impresa digital química, rara, mas nao imposível na natureza. Medicoes ópticas introduciram desfecho sorprendente. Oxiseo VLTSFS2 ambos capturaran polarizacao negativa extrema, de menos 4% ou máis en comprimentos de onda vermelos, bem além do intervalo habitual para poeira cometaria. Polarizacao negativa implica que os graos de poeira no coma dispersama luz de modo a privilegiar o espalamento retrógrado, frecuentemente asociado a partículas finas ricas en carbono ou aglomerados metálicos. En cometas do sistema solar, os valores raramente caen abaixo de menos 2%. Aquí, as medicoes eran quase o dobro, consistentes en varios instrumentos e ángulos de fase. Nenúmero de calibracao justificaba o fenómeno. Os resultados se mantinan firmes frente a estrelas padrao e execucoes repetidas. Conjuntamente, as evidencias esbocaban cuadro longe do común. Unha trayectoria hiperbólica con alineamientos planetarios impresionantes, unha composica o química dominada por níquel e dióxido de carbono, e propiedades ópticas que desafiábamos modelos físicos establecidos ao límite. Cada irregularidade isolada podería ser descartada como unha anomalía estatística ou variacao natural rara. Mas a medida que os dados se acumulaban, a defesa de unha explicacao convencional única tornábase cada vez máis frágil. Os arquivos en sigilo, como espectros brutos, parámetros de estoques e registros de engenaria, concentraban o foco de enigma científico que exigía respostas além do rotineiro. Por ora, toda hipótese precisaría incorporar eses desvíos. A órbita, a química e a propia luz. Os cientistas confrontaban quebra-cabeza que clamaba por arcabouco. 4 modelos rivais, cada tracando rumo distinto á realidade. O primeiro, o máis cauteloso, veo 3/diagonal Atlas como cometa natural con química exótica. Se fora así, espectros futuros deberao exhibir a mesma predominancia de níquel e gases ricos en dióxido de carbono, mas tamén desvendar linas ocultas de ferro ou agua conforme o coma se desenvolve. A segunda idea postula o objeto como unha reliquia antiga, unha sonda ou observador tal vez inativo por longo tempo. Esa visao se alina a química similar a industrial do níquel, mas até agora nao a indicios de estrutura ou saínais artificiais. Apenas radar de alta resolucao ou rotacao imprevisível podería inclinar a balanca. O terceiro modelo suxere unha plataforma de reconecimento activa, ajustando súa rota para sobrevoos planetarios. O percurso encaixa, mas nao atracos de telemetría, manobras de ejecao ou emissao de energía. Detectar unha alteracao abrupta en velocidade ou brilo após o perihelio sería o teste decisivo. O último, o máis ousado, propoe unha nave híbrida con núcleo engenado envolto en unha casca natural. Iso justificaría o exterior común e a química anómala. Mas, novamente, nenhuma evidencia direta de conduta nao natural emergiu. Somente desvío posperihelio ou fragmentos común ao movimento nao gravitacional podería corroboralo. Cada hipótese se sustenta ou desmorona con base en evidencias aínda por vir. Por enquanto, os exames sao evidentes, embora as conclusoes permanecam obscuras. 29 de outubro de 2025. Ao se aproximara ao máximo do Sol, conocido como 3/diagonal Atlas, todo o sistema solar interno perde a visibilidade. Da Terra e de Marte, o corpo celeste some atrás do disco solar, ocultado por unha barreira de plasma e brilo intenso que nen un instrumento óptico ou de radio consegue atravesar. Durante 2 semanas, a área próxima ao perihelio vira cego,
eliminando a etapa maíz vital de todos os telescopios e sondas. Ese apagao vai alén de mero obstáculo técnico. Representa o natural justamente no pico de actividade, cuando cometas tendem a se iluminar maíz, se fragmentar ou, caso o objeto nao seja puramente natural, realizar alguna manobra. Os coordenadores das misoes nao tem alternativa sen ao aguardar, cientes de que cualquier alteracao abrupta na rota ou surgimento de novos pedacos pasará despercebido. A lista de verificacoes para o reaparecimento é precisa, monitorar a trayectoria, detectar desvíos, avaliar o brilo da coma e procurar por companeiros imprevistos. O que ocorrer no clarao pode determinar cual teoría prevalecerá. Mas, no momento, o fluxo de dados cesa, e toda resolucao depende do retorno do cometa ao ceo noturno. Final de novembro oferece a chance inicial de recapturar 3/diagonal Atlas após seu ocultamento solar. A sonda CHUS, da ESA, en rota para fora de Júpiter, direccionará súa cámara de alta resolucao JANIS e o espectrómetro Imager MAGIS para o trajeto estimado. A configuracao é delicada, a menos de grau de separacao de Júpiter no firmamento, mas a nave está idealmente colocada para registrar a coma, desde que o objeto mantén abrilo suficiente. Os dados da CHUS nao chegan de inmediato. Até imagens preliminares demoran 3 días, e os produtos científicos completos poden levar até 2 semanas para pasar por calibracao e análisis de cualidade antes de entrar en no arquivo de ciencias planetarias. Juno, en súa órbita polar extendida, terá súa oportunidade en meados de marco de 2026. No día 16 de marco, o posicionamento da sonda permitirá que a Juno can busque jatos de dégase ou fragmentos que revelen forcas nao gravitacionais e Macao. A janela é restrita, e o procesamento de dados é demorado. As fotos poden demorar meses ou máis para seren divulgadas públicamente. Ambas as equipes elaboran planos alternativos para o caso de 3/diagonal Atlas alterar o curso ou escurecer de forma inesperada. En cuanto iso, o mundo observa, a medida que eses observatorios remotos ajustan seus equipamentos, ansiando por registrar o próximo capítulo de unha narrativa que já transformou as normas da observacao cósmica. A pesar de 7 naves posicionadas para monitoramento e da captura anterior pela Skycam da Perseverance, NASA, China e Emirados Árabes Unidos aínda non divulgaran súas fotos ou resultados. Ese silencio conjunto, reconocido en unha chamada interna de agencias en 4 de outubro, é atípico para campanas científicas globais. Os dados disponíveis indican unha órbita con probabilidade inferior a 0,01% de origen natural, unha asignatura espectral exclusiva de níquel e unha coma formada por 95% de dióxido de carbono. Diferente de cualquier cometa conocido, os especialistas concordan que a esencia real de 3/diagonal Atlas segue indefinida, con testes cruciais postergados para após o blackout do perihelio en 29 de outubro. En cuanto a esa e outras entidades se preparan para novas divulgacoes e observacoes da CHUS no final de novembro, é inegável. O sobrevoo interestelar máis impactante desde o mundo gerou máis enigmas do que solucoes. E as próximas imagens poden redefinir noso entendimento sobre os visitantes vindos de fora do sistema solar.